Por outra banda, a Xunta prevé aprobar no primeiro trimestre deste ano o novo decreto que regulará e institucionalizará o diálogo social na comunidade. Así o anunciou esta mañá o conselleiro de Emprego, José González. O conselleiro de Emprego, Comercio e Inmigración, José González, presidiu esta mañá en Santiago unha nova reunión da Mesa de Diálogo Social, na que se abordou o estado de tramitación do decreto que regulará por primeira vez este órgano en Galicia. Estamos hoxe reuníndonos coa Confederación de Empresarios de Galicia e con dous dos principais sindicatos galegos como a UGT e Comisións Obreiras, co obxectivo que sempre ten na cabeza a Xunta de Galicia de avanzar na procura de consensos, sobre todo reforzar o diálogo social. Con ese obxectivo, se vamos a pechar a redacción do decreto que vai institucionalizar ese diálogo social e que vai estar aprobado no primeiro trimestre do ano 2026. Segundo explicou o conselleiro, a nova norma ten como obxectivo dotar o diálogo social de maior transversalidade e adaptalo ás novas realidades do mercado laboral, convertendo nunha ferramenta estratéxica para afrontar retos como a prevención de riscos laborais, o absentismo inxustificado, a igualdade no emprego ou o benestar laboral. O diálogo social funciona en Galicia con normalidade, con estes representantes dos traballadores, UGT e Comisións Obreiras, non coa CIGA, pois que non quere asistir a este tipo de reunións, pero o que queremos é reforzalo, comprometernos todos a que haxa pois ese diálogo social máis fluido, máis potente, e por iso queremos institucionalizalo. Na reunión participaron tamén representantes de patronal e dos sindicatos maioritarios. José González puxo en valor os datos do emprego do pasado ano, destacando que 2025 pechou cun mes de decembro histórico tanto no número de persoas desempregadas como nas afiliacións á Seguridade Social. O novo decreto definirá a composición e funcionamento da Mesa do Diálogo Social, así como das mesas sectoriais e intersectoriais que a integran. Entre elas, a Mesa de Emprego e a Mesa de Economía e Industria, nas que se traballa en ámbitos como a prevención de riscos laborais, o absentismo, a igualdade ou sectores estratégicos como a automoción e o naval. Temos abertas Mesa de Emprego, na que estamos abordando temas, creo que tan importantes como pode ser a prevención de riscos laborais, a loita contra a sinistralidade, o absentismo, o benestar laboral en definitiva, a igualdade laboral. Temos tamén Mesa de Industria, na que se están abordando cuestións que afectan a industria e enerxía, aos sectores como a automoción naval, pero, repito, o obxectivo hoxe é pois pechar a redacción dese decreto que institucionalice o diálogo social e que converta de novo a Galicia nunha comunidade autónoma que aposta polo diálogo, polo consenso e pola procura de acordos entre os representantes dos traballadores e os representantes dos empresarios, sempre coa Xunta de Galicia ao carón. Ademais, no seo do diálogo social darase forma este ano á nova Estrategia Galega de Responsabilidade Social e Empresarial e avanzarase na Estrategia de Emprego Feminino en sectores tradicionalmente masculinizados.